A Deputación de Ourense, a través do INORDE, ven de iniciar o procedemento de licitación do Programa de Apoio ao Emprendemento e Consolidación Empresarial vinculado ao destino rural Ourense Termal. O prazo para presentar oferta remata o vindeiro 6 de maio. Este programa está aprobado no marco do Plan de Sostibilidade Turística en Ourense Termal, a través do que se financia a acción recollida no convenio suscrito pola Deputación, a Xunta de Galicia e a Secretaría de Estado de Turismo. Así, trátase dun programa de formación, apoio, consultaría e asesoramento para o impulso de proxectos relacionados directa ou indirectamente co entorno termal e cuxo orzamento ascende a 76.000 euros. Os obxectivos desta acción baseanse en articular un programa tanto para emprendemento como para empresas existentes, servir de impulso para xerar un impacto económico positivo, xa sexa en termos de destinatarios, de promotores ou de impacto no medio, que teña como finalidade xerar desenvolvemento sostible e que xere emprego de calidade nos municipios do destino rural Ourense Termal.